Sexta edición da Copa Ribadumia. O torneo reunirá 90 equipos das categorías sub-14 e sub-10, un evento que sitúa o municipio a altura de grandes cidades como Madrid, Barcelona, Santander, Bilbao ou Donostia. A explicación é sinxela. Pódese organizar gracias ao esforzo, ao riesgo que asume un club modesto, neste caso o Club Deportivo Ribadumia, e o bo facer de todos os seus socios, simpatizantes. Os días 12, 13 e 14, 36 equipos daránse cita na categoría infantil. A quenda dos Benxamín será os días 19, 20 e 21, reunindo 54 equipos. A previsión é que por Ribadumia pasen en total unhas 5.000 persoas. O Concello de Ribadumia, sempre que poidamos, vamos a estar aí, porque este evento genera, primeiro, un movimento deportivo moi importante. E o Concello de Ribadumia, ademais, queremos trasladar sempre este tipo de eventos ao turismo, non? Nos, ese binomio deporte-turismo para nós é algo moi importante. Estamos falando de que veñen 90 equipos. A Copa Ribadumia reunirá multitude de equipos de toda España. Terá tamén unha destacada presenza internacional. Este ano, como novidade, incorpórase a selección da Copa de Aguascalientes en México. Estiveron en Ribadumia, estiveron na comarca na Mancomunidade do Salnés, son presidente tamén da Mancomunidade do Salnés, os recibimos ali, creo que marcharon encantados. Vamos a ver si ven a gobernadora e a alcaldesa de Aguascalientes, que nese tramo estamos. Bueno, sería unha ilusión que pudesen vir, sería, efectivamente, ojalá poidan vir. Miguel Vázquez e David Gómez Cheri, históricos capitáns do Ribadumia, serán os padriños desta edición. A primeira Copa Ribadumia estuve de entrenador, agora estar aquí de padriño é un orgullo. É o único que vos podo decir a familias, xogadores, entrenadores, que disfrutedes do torneo e que, sobre todo, que disfrutedes da experiencia, porque este tipo de torneos fan equipo e fan familia. Despois de votar aquí 11 anos, despois de votar aquí 11 anos sendo de padrón, pois para mí é un orgullo estar aquí e ser partícipe desto. Aos nenos, disfrutade do torneo, seguro que o pasaredes moi ben e guardaredes un gran recuerdo da vosa participación no torneo. A Copa disputarase nas instalacións do campo da Senra.